Se fai do ano pasado, non, da CRTVG. E bueno, si decir que me deixou prácticamente case como estaba, non? Salvo mellor certa numeración de cifras. Si comezar un pouco polo que a parte económica e laboral, si é certo que se nos vende unha boa xestión económica, non? Que prácticamente hai unha débeda cero, non, cos bancos a partir do ano 2013. O que pasa é que despois me chama a atención certos comentarios que sí que aparecen no informe, non, como que ten en curso determinados procesos de reclamación judicial derivados de execución dos contratos de servizos de novas dos anos anteriores, asinados a partir do ano 95, e outras reclamacións de personal ordinario. Deste xeito, a 31/12/2015 atópanse provisionadas responsabilidades laborais por un total de 6,9 millóns de euros. Bueno, vou a ir así, casi vou a dar casi pinceladas porque tampouco teño demasiado tempo de exposición. Tamén me chama a atención outro caso acontecido por as irregularidades que habían certas bases de cotización. De feito, creo que foi a miña primeira comparecencia que fixen esta comisión, non? Que era, bueno, parece ser que todo viña do Real Decreto 8/2010. Entón, o que sí me gustaría preguntarlle, porque naquela comisión se falou que estas pequenas anomalías, voulle chamar así anomalías, se iban a solventar antes do 1 de abril deste ano. Despois, bueno, si falar, bueno, xa digo que o tempo vai a ser un pouco escaso, si falar do, bueno, de que me fala, de que temos unha boa audiencia, non, cota de pantalla, un 17,6 de media, no conxunto do día e do prime time. Si decir que, bueno, falamos dun presuposto anual de 100,7 millóns no ano 2015, que se vai a incorporar un pouco máis, vai a crecer un pouco a cantidade no ano presente. E sobre as cantidades do presuposto, tamén comentarlle que tampouco me queda demasiado claro, as cantidades son desgloses moi xerais, non sei se isto é unha maneira de presentación moi xeneralizada, non sei se podemos ter acceso a cuantías un pouco máis especificadas. Vemos que os gastos tanto de compras como de servizos exteriores e gasto de personal son os que se elevan a cuantía maior, non, do que o presuposto da radio da CRTVG, que está financiado, non, polos orzamentos xerais da comunidade autónoma e que ten un porcentaxe menor que son dos ingresos propios de virada actividade, non? Estamos falando dun servizo público que pagamos todas as galegas e os galegos. Me sigue chamando moito a atención a externalización dos propios servizos. E aquí tamén vou a facer un pequeno inciso, un problema que traemos cada pouco, quizáis, a esta comisión, que é o tema da dobraxe. Teño unha pequena pregunta, bueno, por uns comentarios que li non hai moito, si é certo que o que é o conxunto das televisións das diferentes comunidades autónomas que forman o Estado, non, as comunidades históricas, forta, cando se adquiren os produtos, se adquiren dun xeito conxunto, que criterio se sigue a hora de emitir certo tipo de programación, porque si sei que en outras televisións, como pode ser a catalana ou o País Vasco, non se emite o mesmo que aquí, non? E volvendo o tema da dobraxe, sí que hai unha baixada considerable tanto no que o investimento, non? Falamos tamén de moita programación que volvemos a repetir dun xeito constante. Despois, bueno, se nos dá unha chega dunhas horas de dobraxe que nun lado os cálculos me salen 226 e noutro 240, non se corresponden. Sí, creo que é moi importante e sobre todo creo que aí hai unha gran eiva, sobre todo polo que a atracción de certo tipo de público, porque despois, bueno, comentarei máis ou menos que idade, non, é a usuaria maioritaria na, bueno, tanto na canle como na radio. E despois, bueno, falamos do que, bueno, que centrou vostede tamén a súa comparecencia sobre o que é o sistema de produción dixital. Vamos con bastante retraso. Sí que é certo que no ano 2015 se deron unha serie de prazos que non se cumpriron, non? Entón, bueno,
Parece ser, ¿no?, que estaban rematando o proceso coa finalización do expediente económico-administrativo para a licitación do arrendamento operativo dos sistemas, ¿no? Un desenvolvemento e sostenibilidad económica, sobre todo polos cambios tecnolóxicos, e outro sitio de consumo de información e entretenimento dos usuarios, o feito da interactividade, que é unha esencia da sociedade moderna que non só ten que ver coa radio, bueno, coa televisión ou coa radiotelevisión, non? É un aspecto, quizás, non sei se decir, da modernidade da sociedade, non? Que se tende a buscar, pois, darlle como uns enfoques como moito máis personais, non? Que a xente poida escoller. Entón, estamos falando de que o Consello de Administración se aprobou a súa tramitación administrativa con data 21 de abril e que vai a haber a contratación do sistema de producción digital, non? Bueno, falamos tamén, ustedes xa citou tamén o que foron orzamento, non? De 12,5 millóns, que aparte da delegación, da digitalización das delegacións xa está feita. E despois, bueno, si me vou a parar en a, bueno, non sei se decir reivindicación que facemos sempre, non? E me remito que a definición da estrategia, non? Da Corporación da Radio e Televisión de Galega, non? Que se reproduce no artigo 4 da Lei 9/2011, bueno, saliu antes un pouco, que é o Servizo Público de Comunicación Audiovisual de Galiza, onde se recollen os principios inspiradores e de alcance, non, atribuídos a CRTVG, non? Como punto, a actividade de comunicación audiovisual da Corporación da Radio TVG inspírase nos seguintes principios: o reflexo do pluralismo ideolóxico, político, cultural e social de Galiza, a obxectividade, imparcialidade, veracidade e neutralidade informativa, así como respecto á liberdade de expresión e a información dunha opinión pública plural. Recollín varias frases que me parecen moi curiosas que aparecen no informe. Bueno, si me quedo meto polas frases, isto xa un defecto un pouco de formación, que a veces, bueno, falamos de condensar en pocas palabras unha esencia, non? Do que debe ser este medio, non, de comunicación, e eu sí que falo dunha gran realidade manipulada, non? E que é unha realidade cotiá, bueno, eu a veces unha frase que repito moito: vivimos en mundos paralelos. E tamén o feito de darse satisfeito por certo tipo de audiencia, sobre todo en telexornais, en determinados programas, eu creo que comentei nunha comisión, creo que foi das últimas, que eu sí son consumidora de certo tipo de programación na galega, pero eso non reflicte que eu este de acordo co que estou vendo. Temos unha preocupación maior e vivimos, eu vivo en Galiza, como si podo vivir en Madrid, e sempre vou a ter uns referentes da miña identidade, non? Evidentemente. Por eso, eu creo que hai que ser un pouco máis autocríticos. Claro que a audiencia a debemos ter en conta, evidentemente. Pero tamén temos que ter en conta que non nos podemos comparar con cable privado porque temos outra base, non, outro fundamento. E despois, bueno, o que xa comentou tamén no apartado anterior do, bueno, falta de consellos informativos ou a credibilidade do telexornal, que volvo a incidir un pouco do que acabo de comentar, no que, por exemplo, non se reflite para nada, pois, bueno, os que estamos aquí dentro do Parlamento, non, actividade parlamentaria, prácticamente monocolor. E incluso a veces caemos na anécdota e a veces os estereotipos que nos falan das galegas e dos galegos, e realmente, si nos paramos a pensar, somos moi anecdóticos, paramos en, non sei se chamas de tonterías, para non falar verdadeiramente do importante. E despois sí que estamos falando de gustos da audiencia, sobre todo a nivel de toda a programación, eso vou decir, nunca a expresar a miña opinión, si me gusta ou non me gusta, pero volvo a repetir, é moi pouco atractiva e estamos falando de unha dun tramo de idade bastante considerable, salvo algunhas excepcións, evidentemente. E despois tamén o que me chama a atención, o que denominan o traballo rigoroso en casos como de asunto ao roubo do Códice de Calistino, que volvo a repetir. Personalmente, creo que chegamos a un extremo de dar carnaza. Creo que houve unha saturación de información e certo tipo de cousas que tampouco vou a cuestionar, eu non son xornalista, se traballei en medios de comunicación. Os medios de comunicación se fai con moitos máis profesionais. E realmente chegou un punto que era tal a saturación, bueno, tanto no caso da Galega como de outros medios de comunicación, que eu creo que, bueno, que hai un límite, hai que replantearse certo tipo de cousas. E despois, bueno, que volvamos a picos da audiencia das eleccións municipais, bueno, solo faltaría. Si o único medio que nos vai a falar especificamente dos datos que hai por poboación nos concellos, eu creo que non hai outro canle. Aquí, ¿no?, na nosa terra.
A ver, sí, es meritorio, pero bueno, tampoco hubiese sido meritorio. Creo que Telecinco no nos vaya a emitir resultados de las municipales de Galiza. Creo yo. Y después, bueno, contrastar, claro, vamos a veces en cosas anecdóticas y Prego yo que vaya después. rematando. Vale, bueno, voy a deixar casi para a segunda tanda o que me falta. Un gran error informativo, como foi a manifestación, e poño solo un exemplo, porque incluso vostedes saliu públicamente pedindo disculpas, non? A manifestación que se produciu en Vigo a comezos de setembro, e aquí volvo a repetir unha frase coa que, digamos, vou a rematar esta primeira intervención, que os recortes en sanidade matan. Vale, moitas grazas. Gracias, señora Fernández. Polo grupo da AGE, ten a palabra o